estendeu logo aos concellos de Petín, a Rúa, para seguir despois ata Vilamartín de Valdeorras e continuar ao Tobarco, Rubiá e Carballeda de Valdeorras, puxo en risco colectivo a nosa comarca, xerando un perigo inminente en persoas e aos bens, materializándose cuantiosos danos no noso concello. Esta situación exixiu aos poderes públicos a posta en marcha de medidas de xestión rápida para atender e mitigar os danos, tratando de conseguir que non se produxera unha catástrofe de grandes dimensións. Os esforzos realizados polas administracións públicas non puideron evitar a catástrofe. Non puidemos, provocando a alteración e interrupción sustancial de funcionamento da nosa comunidade, ao ocasionar importantes danos tanto medioambientais como materiais en bens tanto públicos como privados. Ademais dos danos materiais que se produciron nos lumes e do importantísimo dano medioambiental que está a sufrir o ecosistema de Valdeorras, é preciso salientar por enriba de calquera outra os danos causados en vivendas e en xoval doméstico, así como nas construcións anexas a instalacións complementarias de apoio á economía e vida familiar dos nosos veciños. Pazos, hórreos, cubertos, invernadoiros para o autoconsumo, instalacións eléctricas e de alumeado, instalacións de telecomunicacións, cerramentos de fincas onde se atopan as vivendas, rutas que tiñamos que se arderon todas as sinaléctricas, bueno, de todo. Aínda a día de hoxe non cuantificamos a cantidad de cousas que